tan importante como que se fixo aquí de suprimir simboloxía ou de facer memoria, non? E recordar o que pasou nos espacios públicos, tan importante como eso é investigar. Investigar as nosas orixes, investigar as nosas raíces, o que pasou no noso territorio, porque nós somos o que fomos. E os que veñan serán o que nós somos. Para poder exactamente ter toda esa información e, por tanto, ter unha boa maneira de enfrontarnos á realidade e de contar o que somos, temos hoxe este instrumento, que é un libro en donde Kiko nos conta quen somos nun determinado período de tempo, entre 1836 e 1956. A min sorprendeu-me muitísimo cando empecé a facer este traballo o que eu pensaba atoparme e o que atopei. Non? Atopei unha represión nas neves relevante, ademais dos 13, das 13 persoas que fusilaron ou que pasearon, pues todo tipo de represalias, exilio, responsabilidades políticas, cárcere, consellos de guerra. O Concello das Neves foi o primeiro concello da provincia que solicitou axuda para eliminar a simboloxía franquista. E por eso quero darlle as grazas non a Xosé, porque Xosé é o seu representante, senón a veciñanza das Neves que quere cumprir ca lei de memoria e quere eliminar do espacio público eses símbolos que fan dano a veciños e veciñas deste territorio.